vouche facer unhas preguntas sobre os namoramentos na túa mocidade. Anímaste? Comezamos. Que se buscaba antes nun mozo? Bueno, o primeiro, o sea, botaba mozo, pero claro, non era con idea de ainda de casarte, porque cando era divertirse. Era divertirse o primeiro. E os 15 anos, 16 ou así, pois ibas cara ao monte, e divertíaste viñan eles para onde un, e divertíaste, os domingos, pois había unhos gaiteiros, bailábase. Os pais metíanse na relación dos fillos, escollíanlle a parella? Bueno, algúns metíanse nile, claro, querían que foran, que lle foran ricos, que tuveran moito, claro. Outros non, porque outros non naide se metía, porque, claro, nos pueblos era o que había. Claro. A que anos se acostumaba a botar mozo? Bueno, dos 16, 17 para arriba. Canto tempo viña durando o noivado antes de casar? Bueno, duraba 2, 3 anos. Antes casábanse de máis novos. Como eu casei aos 20 anos. Víades o mozo todos os días? Eu vío todos os días, porque eu botei pouco tempo con ele. Escondíades vos para ver esa parella ou daba igual que vos visen xuntos? Pois dámenos igual, porque eu na miña edad me daba igual, porque foi pouco tempo de relación. Había algún lugar de encontro para ver a parella? Pois os domingos, iba o mozo para onde a moza, e os domingos nas festas. Nas festas, ao mellor ibas que a facenda para o monte viñan os mozos para onde as mozas. Como vos divertíades no voso tempo libre con ese mozo? Pois os domingos bailando ali con os gaiteiros, os días das festas había unha banda de música, e divertíase un con eles, bailando, remudando. Que tipo de música escoitabades? Lembras algún grupo ou cantante? Non, había só os gaiteiros ou unha banda de música. Levábanse a casa as parellas estando solteiros? A casa non. Estaba fora, pero a casa non. Agora vouche preguntar sobre os casamentos. Gústame saber desas cousas. A que anos casábades? No meu caso, caseime aos 20 anos. E casámonos e marchamos para Alemania. Quen acostumaba a pedir o casamento? O novio. E agora vouche preguntar sobre as bodas. Imos alá. Era habitual que casasen persoas sen recursos con xente máis adiñeirada? Ou mirábase moito a posición social? Mirábase que tuveran, bueno, que tuveran máis que os pobres non se casaban. Había despedida de solteiros? Despedida de solteiro non había. Todo o mundo casaba pola igrexa? Sí. Como era a cerimonia na igrexa? Pois a ceremonia na iglesia iban os invitados e os pais de cada un. Puñase algunha música en concreto? Non se puñía música ninguna. Como eran os preparativos? Que facía cada un? Os preparativos, pois, faíanse na casa da novia. Como ian vestidos os noivos? Iban de traxe. Onde se facía o xantar? Na casa da novia. Cantos invitados había normalmente? Pois, bueno, cada un os que podía. Eu, no meu caso, tivemos 12. E noutros, pois, teñen máis. E a outros menos.
Que se adoitaba a comer? Pois a comer comíamos facíase cocido, mataban uns cordeiros, mataban uns polos, facíase rascón, facíase café de pote, e unhas copas. Cantas comidas se daban? Dábanse 2 ao día, dábanse a mediodía e á noite. Só o día do casamento? 3 días. No meu caso, 3 días. E que regalos se lle daban aos que acababan de casar? Non se lle daba ningún. Os pais dos noivos daban algo en concreto aos que acababan de casar? Pois os pais pagaban a comida. Quen eran normalmente os padriños? Pois cada un a amistad que tuvera, ou os que lle gustaran. E que lle regalaban aos noivos? Non regalaban nada. Despois do xantar, dábanselle regalos aos invitados? Non había. E se un se divorciaba ou lle morría a parella, podía volver casar pola igrexa? Bueno, se algún se lle morreu o marido, sí. Cantos fillos acostumabades ter? Pois, bueno, algúns tiñan máis e outros tiñan menos. Uns tiñan a 5, a 6, a 8. E había da 9 tamén. Bueno, pois moitas grazas, avoa. Nada. Bueno, este é o meu avó Pepe e vamos a facer un vídeo sobre como eran antes os namoramentos. Avó, que se buscaba antes nun mozo ou moza? Que fora guapo e que fora boa persona. E os pais metíanse nas relacións dos fillos? O sea, escollían as parellas? Sí. Moito, moito, o sea, era moi... Normalmente. Mirábase moito a familia. A que anos se acostumaba botar mozo ou moza? 18, 19, Canto tempo viña durando o noivado antes de casar? 8, 10 anos. Viíades a moza ou mozo todos os días? No, cada 8 días. E escondíadevos para ver esa parella ou daba igual que vos visen xuntos? Escondíamos. Non era bo visto que vos Non. visen xuntos. Había algún lugar de encontro para ver a parella? Sí. E cal era? No teu caso, por exemplo. No meu caso era na serrería en Macerí. Como vos divertíades nos voso tempo con esa moza ou mozo? Pois tocábase a como se chama? A sartén e bailábase. Que tipo de música escoitábades? Lembras algún grupo ou cantante? Escobar. Solo. E algo máis. E levábase a casa as parellas estando solteiros? No. Agora vouche facer unhas preguntas sobre como eran antes os casamentos. A primeira, a que anos casabades? 27, 28, por aí. E quen acostumaba a pedir o casamento? Fone. Era habitual que casasen persoas sen recursos con xente máis adiñeirada, o sea, os pobres cos ricos, ou mirábase moito a posición social? Mirábase moito. Había despedidas de solteiros? Sí, Como agora ou como antes, que como antes. facíase cantos días antes da boda? 2 ou 3 días. Como era a ceremonia na igrexa? Puñase algunha música en concreto? No. Todo o mundo se casaba pola igrexa? Sí. E como eran os preparativos? Que facía cada un? Tiña flores na iglesia, Só eso. botaban arroz. Arroz. Botaban arroz. Sí, cando salía María botaban arroz.
Como ian vestidos os noivos? A novia de blanco e o novio de traxe. Onde se facía o xantar, onde comía desde No da bar, boda? no pueblo. Cantos invitados había normalmente? E 30 a 40 invitados. Menos que agora. Sí. Que se adoitaba a comer? Cabrito, vitela, estés, e a tarta. Cantas comidas se daban só o día do casamento? Só de casamento, unha antes de ir á boda e a despois outra, Antes de ir á boda comía. sí. E a outra despois de De comer. casar. E que regalos se lle daban os que acababan de casar? Nada, Non se lle regalaba nada. máis que tabaco. Os pais dos noivos daban algo en concreto aos que acababan de casar? Pagaban a boda. Pagaban a boda inteira, co bar, con Sí, todo. todo. Quen era normalmente os padriños e que lle regalaban os noivos? Familiar. E que lle regalaban? Non había non regalaba nada. Máis que tabaco. Despois do xantar, dábanselle regalos aos invitados que se daba ás mulleres e aos No. homes. Había baile despois de comer. Pero regalábase algo aos homes ou ás mulleres? Nada. Nada. E se un se divorciaba ou lle morría a parella, podía volver casar pola igrexa? No, eso no. Ni se lle morría, ni se lle divorciaba. Bueno, se morría, sí. Se morría, sí. Ou había un prazo que debíades cumprir, o sea, de uns 10 anos ou podía... Sí, Cantos fillos acostumabades ter? de 2 a 3. Casi todo o mundo tiña 2, outros 3. Bueno, había quen tiña 7 ou 8. Ben, pois hasta aquí as preguntas sobre os casamentos antigos co meu avó.